díxonos como era o nome, que xa me olvidei. Ai, espera que nos trae Pablo. Sí, por favor, Pablo. Ven. Trae. Como era o nome? Gaila. Ahora che dan un micrófono. Sabes como funciona eso, non? Sí. E tes unha habilidade rara. Cal é a tua habilidade? Teño dúas. Mover as orellas e as cellas. A ver, entón para... Hai que hacer... Para as cellas... Espera, pero ven, ponte de pé, porque senón hai que mirar para unha cámara. Tens que estar todo o máis quietiña posible, porque haberá que dar un plano primeiro, non? Para... Ti mirando para esa cámara, non sei se quita o para pelo para que se vexan ben as orellas, non? Digo eu, non sei. A ver, entón, ti mirando para a cámara, non mires para nós. Ten tabla, Ernesto, que xa sabe como hai que facer. Pero que non mire para nós, que mire para a cámara, non? Para que che vexa xente na casa. Eso, a ver. Onde está a cámara? Para onde ten que... Aí. A ver. Ai. Ai, sí, aí está. Podes facer un diálogo con elas. De feito... A ver, e a outra? De feito, podo mover unha orella e outra en diferente momento. Sí, a ver, intento. A ver. A ver, Gaila, e a outra é... Mover as cellas. As cellas? Sí. A ver, Bueno, moita xente pode, pero a min soleme dicir que é moi espectacular. Ven un montón, a ver, mirando para a cámara. Que barbaridade, sí. Sí, señor, moi ben. Hai alguén por aí que mova as orellas? Ti tamén sabes? Ven aquí. Ti move as orellas tamén? E as cellas. Por eso vos sentaron xuntos, non? Sodes gemelos. Por eso vos sentaron xuntos. Parella. Sodes parella e movedes os dous as orellas e as cellas. Sí. Claro, entendo que a primeira cita foi fantástica. Isto é impresionante. A ver, mira, move, como te chamas ti? José, a ver, a cámara. Atención a José. Ah, non, a este. E facedes competicións, entón. E as cellas tamén as mira, tamén as move. Non tanto como... Sí, a ver, mira, a ver. Bueno, tamén. Para que se ensine. Bueno, un aplauso grande para... De onde sodes? Eu de Bertamiráns. De Bertamiráns? eu de Urdeile. De Urdilde. Moi ben, pois un saúdo para Bertamiráns e para Urdilde. Grazas por vir estar. Parabéns por o vosso talento. Moi ben, Cando movades algo máis, chamades, Claro, nunca sabes. Creo que podemos... Bueno, queridos amigos...